do you like it, boy? Want, what you want? Give it to me, baby, like boom. What I want, what you want? Give it to me, baby, like boom. What I want, what you want? Give it to me, baby, like boom. What I want, what you want? Camiñamos pola rúa de San Pedro en Compostela ata chegar a Wax, unha escola de cultura DJ que dirixe Rubén Varela, máis coñecido como DJ Mil. Eso, son DJ Mil, de Santiago de Compostela, levo moitísimos anos metido no tema do DJ. Comecei nas festas locais que organizaban os DJs maiores que a min aquí en Santiago de Compostela, na que podíamos comezar a facer nosas primeiras sesións e demais. Tamén traballei con os grupos de hip hop así da miña idade, que es que comezábamos a facer aí, bueno, as nosas primeiras cancións e demais. No tema das competicións tamén, que sempre algo que me interesou moitísimo, e pouco a pouco tamén no tema da docencia, que foi o que me levou a abrir Wax. A cultura DJ é super rica, é moi completa, porque non se trata simplemente de pinchar cancións, quero decir, ao final desarrollaronse técnicas, desarrollaronse unha linguaxe propia, un universo propio, con tema das competicións, con tema da produción, etcétera, etcétera. Hai como unha mitoloxía tamén creada. Date conta que estamos falando de o mellor de máis de 50 anos, porque isto comezou fai moitísimo tempo, aínda que é relativamente novo, non? Ha chegado máis mainstream do tema DJ, pero son moitísimos anos xa, moitísimos xéneros, subidas e baixadas que fan enriquecer un movimento como é o tema do DJ. Dentro, por exemplo, dos DJs de hip hop, que comecei eu, o tema do scratch e demais. De feito, eu comecei fastidiándolle o tocadiscos a miña nai, co disco de Michael Jackson, Mocedades e demais. Pois foi os primeiros pasos. E de feito, é algo que é algo super icónico, que alguén cando ve un plato cun vinilo non pode evitar botarlle a man. Vale, é algo da cultura popular, por así decirlo. Entón, é super, super rico. Se encanta a música, DJs, eventos, etcétera, etcétera. Principais diferencias que vería dentro do mundo DJ dun país a outro mellor, podería ser que neste país hai moitísima cultura de DJ, de música electrónica, sobre todo, tecno. Nos primeiros 90, co tema da música máquina, eso fora unha auténtica tolería, pero sí que é certo que foi o que, bueno, o momento máis rico, mellor, dentro da música electrónica neste país. Pero a nivel eso, a nivel rúa, a nivel diario, o mellor a xente non coñece tanto, pois DJs, non, sí que o mellor só hai algún nome da televisión, que si Tiesto, que si Guetta, pero que non saben é que, por exemplo, Mike Platinas, que ten ese nome así moi rebuscado ochentero, foi un dos nosos grandes DJs na década dos 80, dos 90, facendo os primeiros mixes, por exemplo. Non saben que, eu que sei, por exemplo, DJ Pimp de Asturias, un dos nosos representantes na Red Bull Freestyle, na DMC, que son competicións a nivel mundial. Entón, sí que sería unha das diferencias que vexo con outros países como, por exemplo, Alemania, que Berlín, por exemplo, un icono dentro da música electrónica, por exemplo, coida moitísimo a súa escena, teñeno, bueno, moi limpo de cara a xente, porque non ten nada de sucio, vale? Que é unha cosa que hai que deixar claro, que ás veces hai unha idea de DJ, noite, xa sabes, e non é así para nada. DJs galegos a nivel Galicia, por exemplo, sí que é un pouco parecido a nivel estatal, no sentido de que hai moito DJ, houve moitísimo DJ, pero tamén pasa o lado negativo, que non se coñece. Moita xente que non coñece a DJ Tedu, por exemplo, que foi un dos nosos primeiros DJs de hip hop, de scratch, en sair a competir, en gañar premios a nivel estatal, a sair a representarnos a final mundial da DMC, por exemplo, Londres. Lumi, outro DJ galego, en Ourense, por exemplo. Ambos os dous foron os primeiros en editar discos de vinilo de batalla, que son, bueno, ferramentas para os DJs. DJ Tedu, pois, por exemplo, depois traballou para Blanco e Negro, por exemplo. Quero dicir que sempre houve moitísimo. Tivemos canteira, Galicia unha canteira de arte, eso xa o sabemos, música, teatro, etcétera, etcétera. No tema DJs, que o que me toca a min defender un pouco, por eso
o motivo desto, tamén tivemos moitísimos representantes. DJ Kaze, por exemplo, que foi dos primeiros en destacar, pa min sempre foi un pouco referente en como facer as cousas, saiu a Madrid, fixos un nome, ora está en Estados Unidos, traballando ali con temas de tecnoloxía, etc. etc. Así que sí, temos moitísimos DJs, o mellor non moi coñecidos, e temos que pelexar por que saia o seu nome. Pois eu creo que encaixo un pouco como alguén que quedou fascinado por algo, que era o mundo do DJ, sempre fun moi cabezón, moi cabezón. Sempre fun de opinar que se hai algo que se che dá ben, que non ten nada de malo e que pode ser un oficio respetable, podemos pelexar para facer as cousas ben e tratar de profesionalizar este oficio. Entón, un pouco, imagino que será o meu papel dentro dos DJs galegos, non o sei. Xa sabemos moito máis da cultura DJ e da importancia da súa profesionalización, portas para dentro e portas para fora. Marchamos, pero sen deixar a DJ Mil, levamos con nós a súa música. Os nosos povos sobreviven emigrando, na economía nos está fraternizando, e hai demonios no mundo gobernando, pero a esperanza se está globalizando. Fronteras, banderas, cadenas, e donde el amor saqueou intereses, guerras que causan dolor.